Os días 10, 11 e 12 o recinto feiral de Pontevedra acollerá a terceira edición da Feira Etiqueta Negra, unha cita onde xa hai máis de 70 expositores confirmados, o que significa que o número de participantes xa supera o da anterior edición. Agora mesmo neste intres temos xa a máis de 70 expositores confirmados e confirmadas para participar, para ocupar esos stands, e podemos dicir que agardamos que algunha máis se anote, posto que o prazo está aínda aberto. Para nós é unha honra que parte destos expositores sexan repetidores no bo sentido, xente que confiou en nós nas 3 edicións e que volve a apostar por estar en Etiqueta Negra, e xente tamén nova que quere vir porque somos conscientes de que a xente lle fala de nós, do ben que se está aquí, do ben que os tratamos, do coidado e do cariño co que facemos as cousas, e para nós eso é pois unha das millores cousas, poder dicilo. Profesionais, produtores e consumidores volverán a darse cita en Etiqueta Negra co obxectivo de dar a coñecer as tendencias do sector, establecer novos contactos comerciais e difundir a excelencia dos produtos gourmet e delicatessen galegos. E para lograr que veña xente, nós o que intentamos é facer un programa divertido, un programa profesional, un programa no que, que todo mundo queira ir. As actividades pois énchense ao longo dos 3 días de feira e intentamos buscar aquelas actividades pois que conecten co espírito e co obxectivo da feira. O programa de actividades, a piques de ser pechado, contará coa colaboración de novas promesas da cociña e de destacados chefs galegos como Pepe Solla, Lucía Freitas e Iñaki Bretal. Unha cita que contará cun orzamento de 50.000 euros e para cal as entradas terán un custe o igual que no pasado ano de 2 euros por persoa ao día ou de 5 euros por persoa aos 3 días.